Redoble de tambor, por favor. Segundo premio categoría Dona Señorita María Brega Formoso. La gente. Que lea. Ah, de verdad, María. A resposta está no ben. Dicía a miña avoa, e canto a voto de menos. Ela morreu fai un ano e recordo con agarimo as súas palabras cando me contaba o que lle sucedera unha fría noite de inverno, mentres esperaba a chegada do seu pai no peirao. Semellaba que o ceo ia caer enriba das nosas cabezas pola tormenta, cando ao lonxe vimos unha luz. Pensamos que era o barco do meu pai, pero non foi así. Así, ás poucas horas, apareceu o barco no peirao, e o meu pai contaba como chegara grazas a unha pequena luz que o seguira toda a travesía. Como podía ser iso? A resposta está no ben. Categoría A. Para doble. Laura González Trillo. A resposta está no vento, Ciriña. Díxome miña avó unha vez. A miña avó ten unhas manías moi raras, pero só vos vou contar unha delas, que é que sempre leva gafas de sol. Dalle igual que chova e sea de noite. E un día preguntei: avoa, por que sempre levas gafas de sol? Ela respondeume: a resposta está no vento. Eu creo que me contou isto porque nin ela sabía o porqué, pero a súa resposta fíxome pensar. E ten toda a razón. A resposta está sempre no vento. Xa sei que é unha resposta sen sentido, pero isto non importa, dalle ti o teu propio significado. Bueno, pues vamos ao segundo premio da categoría B, a ver que lle toca, Redoble y cabeza. Está gustado el redoble, A ver. Pequeñita. Uy, non o topaba. A gañadora é Antía Formoso 21. Yo creo que ya si eso lo repartís en fotocopias, cada uno que se lo lea en su casa. Esfuerzo, venga. A resposta está no vento, nin na carteira, nin no muro, nin na E. A resposta está no vento, no teu grito que desataba a anuncia a revolución. A resposta está no vento, que che recorda fungando non hai quen pare a nosa voz. Coge. Sí, una cosa. Bueno, y ahora el primer premio, categoría B, vamos a llegar. Vamos allá. Julia Camaño Barreiro. Que esto son los 15 segundos de gloria que decía Warhol. Mi mano, que no tengo que leer en serio. A resposta está no vento. Aquelas palabras fixeron como sacou brotar en min.
As vaguas apoderáronse dos meus ollos e as nosas mans entrelazadas separáronse. Era consciente do que estaba pasando, a despedida estaba preto. Tantos anos xuntas, tantos momentos, tantas distancias, pero iso estás acabando. Non podo ser tan egoísta. Tens que ser libre, madurar, e cando fagas daraste conta das maravillas que te rodean, das novas historias creadas que non serán como as que nos inventábamos cando nos sentíamos soas. Por unha vez serás feliz e eu estarei orgullosa de ti. Atentamente, a tua nena pequena.